vete, coxe, toma ve, vete, coxe. Ai, mira como me fan casino, vete, coxe. Bueno, estou chamando, claro, son as 7:17 da tarde, hai que meter as vacas na cuadra que hai que muxilas. Vete, coxe, pero non me fa moito caso, vete, coxe, toma. Oio, que tatora, que estuve metiches. Se chamache as vacas e eu vin correndo. Como non che fan caso? Bueno, algo de caso ainda che fan, pero que fas ti chamando as vacas dende aquí? Ti biches como... Sabes que pasa? Que? Vos ben sabedes que en cada sitio de Galicia chamase as vacas de forma diferente, de xeito diferente, non? Os de Friol chamámolos así, vete, coxe, toma ve. Pero estas son de Carballedo, de Lugo, non me están facendo moito caso. Hemos de preguntar a Anxo, que está aí nese establo. Anxo, debe ser que eu lle falo friolense e non de Carballedo, e por eso non me fa moito caso as vacas, porque cada vaca entende unha linguaxe diferente, non? Non, as vacas entenden o galego perfectamente. Sexa de Ourense, sexa de Lugo, o que pasa é que hai que falar con agarimo, así con un pouquiño de cariño, non se vai a usar toma, para que veña. Pero, Anxo, en Frío decimos vete, coxe. Noutros puntos de Galicia, as vacas chamanas de xeito diferente. Ou non? Sí, certamente. Incluso cada persoa pode ter os seus nomes para... O importante é que o animal te entenda. E sobre todo coas vacas, porque as vacas había que manexalas. Manexar as vacas era a falarlles, con falas, con palabras. E de aí toda unha serie de palabras moito máis para as vacas que para calquer outro animal. Como a vaca se xunguía o carro e o arado, xa había que lle decir que ela entendese que se preparase para iso. E decíaselle, ponte linda, ponte. Ai, Anxo, eu é que teño máis entendido así algo de... Polo seu lado, porque Cucha cada ben, vaca... cucha ben pa aquí, cucha ben. Cada vaca... Tamén, claro. A vaca, cada un anda polo seu lado e non sabe andar polo outro. Excepto a vaca do pobre, que a vaca do pobre sabe andar os dous. A ver, Fátima, tenta o ti, a ver se che fan caso esas vaquiñas. Imagínese vostede que vaquiñas. pon dúas vacas da esquerda. Mira, eu aprendi unha que me gustou moito, a ver se vai me corrixir, Anxo, a mellor, para que a vaca beba, no, a mellor vas coa vaca para... Ves, este xa me está falando. Para que a vaca beba no rejo, que a mellor che gusta é agüichita. Agüichita, linda, agüichita. Parece xaponés. Me parece un pouco a mellor xaponés, non? Agüichita. Que parece xaponés e inglés, porque tamén se di go, para que aparten, para que cambien de sitio. É moito to. Pois xa sabedes, compañeiros, aquí a linguaxe en Carballedo que isto poderíase facer un libro,